Érase unha vez unhas letras que se aburrían nos seus libros porque ninguén as lía. Era un grupiño moi variado. Ao saír da biblioteca, todas elas xuntáronse para decidir que facer. Mentres xogaban cunha máquina de escribir que atoparon, acharon a resposta. Decidiron ir na procura dun novo libro. Un novo libro que poidese aledar a un montón de xente.